Que tal, amigos? Imos a intentar gravar o capítulo 4 do tema de Grecia, que se titula A época clásica, un período de guerras. É a terceira vez que vou a intentar gravar este capítulo porque por esta casa hai moito incordiante que cando estás grabando abreche a porta, entrache, faiche ruidos e cousas destas. Non só hai incordiantes na clase, sino que tamén os hai nestas casas. Bueno, pois vamos a ver si desta vez vai a grabación deste capítulo. Ben, pois, por onde empezamos? Se vos acordades, falamos, imos a repasar un pouco, de que na antigua Grecia distinguimos tres etapas. Unha etapa arcaica, que vai hasta as guerras médicas, ata a batalla de Platea, 490 a.C., aproximadamente. E despois empeza unha etapa que é a época clásica, e esa época clásica dura hasta a invasión de Grecia por parte de Filipo de Macedonia, e pódese considerar que en eso, na batalla de Queronea, cando esa conquista de Grecia por parte dos macedonios no 338 a.C., ou senón tamén cando morreu o fillo de Filipo, Alexandre Magno, en Babilonia no 323 a.C., en cualquera desas dúas datas se pode considerar que empeza unha terceira etapa, acaba a época clásica e empeza a época helenística, que dura ata a conquista romana. Tamén se toma como dato normalmente a data da destrucción de Corinto polos romanos no 149 a.C. Vale, pois imos a empezar, xa falamos de como se estructuraban, como funcionaban, que institucións tiñan as dúas principais cidades do mundo grego, Atenas e Esparta na época clásica, e imos a falar agora de dúas guerras, basicamente. As guerras médicas e as guerras do Peloponeso. Iso tamén é pregunta de exame. No exame, no modelo A, caerán as guerras médicas e no modelo B as guerras do Peloponeso, ou viceversa, pero caerán as dúas. Vale, entonces isto, pois hai que saber de que vai o rollo este. Ben, empezamos polas guerras médicas. As guerras médicas non teñen nada que ver cos médicos, nen ca medicina, nen con estos que están loitando agora co coronavirus, nin nada deso. As guerras médicas teñen que ver cos medos. Os medos era un pobo de Asia, veciños dos persas, e danlle nome a estas guerras por erro, prácticamente, porque quen atacaron os gregos non foron os medos, sino que foron os persas, propiamente ditos. Pero quedoulles o nome de guerras médicas polos medos. Vale, de que iban as guerras médicas? Bueno, pois en Persia, que era un imperio que tiña o seu centro, basicamente, onde agora é Persia, Irak, por esa zona, por Mesopotamia, o rei que mandaba aí era Darío. Darío foi estendéndose, creando un gran imperio, e estendeuse por toda Asia Menor. Asia Menor é a actual Turquía, a península de Anatolia, e chegou a dominar as polis gregas que había en Asia Menor. Tedes na páxina 206, aí abaixo á esquerda, un mapa onde tedes en naranxa toda a zona que chegou a dominar o rei Darío, que eran cidades gregas, como decíamos, pero que estaban sometidas a Darío. Tiñan que rendirlle pleitesía, pagarlle tributo e obedecelo, lóxicamente. Entonces, estas cidades, nun momento determinado, rebeláronse. E dixeron, bueno, vamos a rebelarnos contra Darío. Rebeláronse e pediron axuda ás cidades gregas que estaban ao outro lado do mar Exeo, que vedes aí, que eran as cidades gregas da península balcánica. Atenas, Esparta, etc. E algunhas das cidades gregas, como Atenas, pois, decidiron mandar barcos con soldados para axudar a estas cidades. E eso Darío sentoulle con unha patada donde todos sabemos. E sentoulle moi mal, e dixo, pois, vanse enterar estos gregos de quen é Darío. E van flipar. Entonces Darío xuntou un exército poderoso e lanzouse a cruzar o estreito dos Dardanelos. Aí nese mapa, se vos fixades arriba pon Bizancio, debaixo de Bizancio hai un mar
que o mar de Mármara. Bizancio está comunicado aí, donde está Bizancio, hai como un canal moi estreito que é o Bósforo, que comunica ese mar de Mármara co mar Negro, e despois ese mar de Mármara hacia baixo e hacia a esquerda vedes outro canal así moi estreito que comunica co mar Exeo. Ese chamase hoxe en día os Dardanelos, pero naquela época chamábase o Helesponto. Vale, porque o Ponto era como se chamaba o mar Negro. O Ponto, o mar de Mármara chamábase o Proponto e os Dardanelos o Helesponto. Bueno, pois o exército de Darío cruzou por ese estreito, cruzou o Helesponto e chantouse aí na Península Balcánica. Vale, entonces, pois, os gregos pois organizáronse, sabemos que eran cidades independentes, que non era un estado único, nin con un mando común, e empezaron entre todas a organizarse para mandar un exército a loitar contra Darío, para defenderse, porque lles afectaba a todas, porque a idea de Darío era conquistalas a todas. Vale, entonces, quen primeiro xuntou o exército foi Atenas e mandou un exército a enfrentarse con Darío. Os espartanos nese momento non chegaron a tempo, chegaron tarde, o sea, estaban de camiño, pero non participaron na batalla. E os atenienses atopáronse cos persas nun sitio que se chamaba Maratón. En Maratón houve unha batalla donde os hoplitas gregos derrotaron aos persas. Sabedes onde ven o nome desa carreira moderna que se chama a Maratón, desos 42 kilómetros? Pois eso ven de aí, ven desa batalla, porque unha vez que os gregos gañaron a batalla, decidiron mandar un mensaxeiro a Atenas, que o mensaxeiro daquela época tiña que ir correndo, e ese mensaxeiro tuvo que percorrer toda esa chaira do Maratón ata chegar a Atenas. Chegou correndo, extenuado aí, dixo, gañamos, victoria, derrotamos os gregos e os persas, e toda esta historia, e inmediatamente de que chegou extenuado morreu ali, según conta a historia. E en conmemoración desa carreira por a chaira de Maratón, no deporte moderno, pois hai unha carreira de 42 km que se chama a Maratón. Vale, pois eso foi a Primeira Guerra Médica. A Primeira Guerra Médica, Darío pois foi derrotado e tuvo que liscar outra vez para Asia Menor e deixar aos gregos de a Península Balcánica, Atenas, Esparta, todos estos, en paz, tranquilamente. Vale. Pero vemos que chega, Darío morre, queda de rei de Persia, seu fillo chamábase Xerxes. E este tipo dice, estos gregos que lle deron matarile, que lle deron caña a meu pai, non pode ser, estos vanse acordar de quen é seu fillo, de quen é Xerxes, e van flipar. Entón Xerxes prepara un exército moito máis poderoso, cruza o Helesponto e volve a enfrontarse cos gregos. Os gregos mandan unha primeira avanzada para loitar contra ese exército, que eran os espartanos. Ao mando do rei Leónidas ian 300 espartanos, e despois tamén iban algúns contingentes de Tespios e algunha outra cidade. Non solamente eran espartanos na realidade, ainda que pasou a lenda como os 300 espartanos. Entonces, enfrontáronse nun desfiladeiro, que eran o desfiladeiro das Termópilas, por onde por narices tiñan que pasar o exército persa, enfrentáronse a él. E aí estuveron 3 días aguantando hasta que non quedou ningún deses 300 espartanos. Morreron todos. Pero fixéronlle pagar cara a súa victoria aos persas. De feito, din que aí os persas perderon o ánimo e as ganas de pelexar. O caso é que derrotaron a estos espartanos e continúan o seu avance. Chegan ata Atenas. Os atenienses tiñan unha flota moi poderosa, unha flota de guerra, e moitos barcos, porque eran comerciantes, basicamente, comerciaban polo Xeo tamén. Entonces o que fixeron os atenienses foi evacuar a cidade. Colleron a toda a cidade, montaron nos barcos e botáronse cara ao mar.
Que a cidade evacuada, os persas entran en Atenas, empezan a destrozar todo, a facer aquilo un Cristo. Aí que tedes, na páxina 207, tedes unha reconstrucción da Acrópole. A Acrópole non estaba ainda así como estuvo despois das guerras médicas. Isto sería despois das guerras médicas. Pero chegaron aí, xa estaban construindo os templos, o Partenón e todas estas cousas, que era de outra maneira. En aquilo. Pero o que estaban construindo destrozáronllelo todo. Destruíron Atenas, queimárona, fixeron aí un Cristo de narices. Pero, mentras tanto, os gregos organizáronse, tanto os atenienses como os espartanos e todos os demais povos, e presentáronlles batalla. No 490 a.C. foi no 480 a.C. foi a batalla de Platea. Na batalla de Platea, os gregos derrotaron de novo aos persas. Eso foi por terra, porque por mar os persas tiñan tamén unha flota moi poderosa, e os gregos tamén a derrotaron, sobre todo os atenienses, derrotaron tamén os persas na batalla de Salamina. Entón, estas dúas batallas, Platea por terra e Salamina por mar, foron o final das guerras médicas. Xerxes tuvo que volverse a Persia, como lle pasara a seu pai Darío, e xa nunca máis volveron a cruzar, a intentar invadir Grecia. Bueno, pois isto foron as guerras médicas. Entonces, despois das guerras médicas, empezou un período de esplendor para Grecia, tanto de esplendor cultural, económico, de todo tipo, e por eso se chama a época clásica. En Atenas, entre o ano 461 e o 429, foi arconte un montón de veces seguidas un señor que se chamaba Pericles. Aí pon no vosso libro hasta 15 veces foi elexido magistrado, pero arconte, no seu caso. E Pericles, pois, impulsou un programa de engrandecemento de Atenas para facer a cidade máis grande de todo o mundo grego. Entonces foi cando se construiu todo iso que tedes aí na páxina 207, que o que se chama a Acrópolis. A Acrópolis de Atenas, a Acrópole era a zona alta da cidade, que a zona alta da cidade era onde estaban os templos máis importantes, estaba o tesouro, porque o tesouro da cidade gardábase nos templos, antes os tesouros gardábanse nos templos, e aparte era unha zona fortificada na que os cidadáns se podían refuxiar en caso de ataque de outros povos. Vale, entonces, pois aí construíronse eses grandes templos que veremos cando falemos de arte. Tedes aí o Partenón, que é o máis grande de todos, o Erechtheion, estaba unha estatua de Atenea Promacos. Atenea era a deusa protectora de Atenas, que estaba representada pola lechuza, polo olivo, e están os propileos, que eran esa entrada. Está tamén un templo pequechín que se conserva, o templo Atenea Nike, que está aí. Bueno, esa era un sitio, pois, con un montón de templos donde se mostraba o esplendor da arte e da arquitectura grega, que foron, a maior parte deles foron diseñadas por, colaborou, non me sale ahora o nome, Fidias, que Fidias foi o escultor dos frisos do Partenón, inda que os arquitectos pois foron Ictinos e Calícrates. Vale. Ben, pois en esta época pois tamén se avanzou moito no que era a democracia. Agora aprobáronse reformas cada vez máis democráticas, onde o pobo iba tendo cada vez máis poder, pero cando falamos de pobo, recordade que referíase aos cidadáns, e os cidadáns non eran todos os que vivían en Atenas, sino que os estranxeiros, os escravos e as mulleres non tiñan dereitos. E incrementouse, foi a época máis democrática de Atenas. Vale. En esta época, Atenas, pois xunto con outras cidades, pois tratou de xuntar un tesouro, xuntar diñeiro, estar preparados por se os persas volvían a atacar outra vez. Entonces formaron unha liga con outras cidades que onde iban xuntando diñeiro para ir tendo aí fondos para que no caso de ter que outra guerra, pois estar preparados, poder comprar armamento, poder comprar barcos e o que fixese falta para defenderse contra os persas. Ese tesouro gardábase no templo de Apolo da illa de Delos. Vale, por eso se chama, esta unión de cidades con Atenas se chamou a Liga de Delos. Vale, que pasou? Pois que
esas cidades empezaron un pouco a mosquearse algunhas delas con Atenas, porque Atenas pretendía ser, despois de mostrar, bueno, de construir todos os templos, decíanse incluso que se aproveitaba dese diñeiro para todas estas construcións que facía Pericles, e empezou esa hexemonía de Atenas sobre o resto das cidades empezou a non gustar as outras cidades que se sentían un pouco ninguneadas, entre elas a Esparta. Entonces, Esparta e outro grupo de cidades, pois, acabaron en guerra contra Atenas e os seus aliados. Por un lado, Atenas e os seus aliados, que se chamaba a Liga de Delos, e por outro lado, unha serie de cidades basicamente da península do Peloponeso, que se viramos aí na páxina 206, é esta península onde vedes aí que está Esparta, Argos, esa península que hai aí que está unida por un istmo moi estreitín ao resto de Grecia, que é o istmo de Corinto, aí estaba a cidade de Corinto, eso é a península do Peloponeso, que é onde estaba Esparta. Vale, pois as cidades do Peloponeso fundaron esa Liga do Peloponeso capitaneada por Esparta e houve unha guerra entre Esparta e Atenas. Esparta e Atenas, entre os aliados de Esparta xunto con Esparta e os aliados de Atenas xunto con Atenas. Aí, todos os anos, ao principio da guerra, pois, os atenienses, aí cando empezaba o verán, despois de recoller a colleita, atacaban Atenas. Iban a Atenas, destrozaban todos os campos ao redor. Os atenienses tiñan unhas murallas moi poderosas que envolvían toda a cidade. E despois había, os atenienses Atenas non tiña porto na propia Atenas, senón que o porto estaba e sigue estando nun sitio que se chama o Pireo. Entonces, entre Atenas e o Pireo había como un corredor protegido por murallas que se chamaban os longos muros. Entonces, pois, chegaban ali, antes os muros de Atenas, destrozaban todo, atacaban, e aí, pois en estas guerras pasou algo como que non está pasando agora aquí, que no ano 429 a.C., pois deuse unha epidemia de peste. Esa epidemia de peste matou a terceira parte da poboación de Atenas, entre eles a Pericles e a todos os seus fillos. Entonces, Atenas veuse moi debilitada pola peste e acabou perdendo a guerra e perdendo a hexemonía. E aí iniciáronse unha serie de anos de hexemonía de Esparta. Esparta, esa hexemonía durou hasta aproximadamente o ano 403, en que, Esparta, derrotou a Atenas na batalla de Anfípolis, no ano 422 a.C., e a derrota definitiva pois foi unha batalla naval que se chamaba Egospótamos, na que tamén derrotou xa definitivamente a Atenas. Entonces, pois, iniciouse aí a hexemonía de Esparta. Eso que vos conta que foi unha hexemonía moi opresiva que tamén fixo que as outras polis acabaran sublevándose. Aí xa non conta máis o vosso libro, pero digamos que houve unha terceira fase nesa guerra na que esas cidades dirixidas basicamente por Tebas, pois acabaron derrotando os espartanos. Foi na batalla de Leustra, onde os tebanos, dirixidos por Epaminondas, pois derrotaron finalmente os espartanos. E eso foron as guerras do Peloponeso. Aquí non vos conta a terceira parte, esa parte onde os tebanos acabaron derrotando os espartanos, e onde Atenas pudo tamén acabar recuperando a súa democracia, porque cando foi derrotada, pois impuxose un goberno oligárquico, que era o que se chamaba o goberno dos 30 tiranos, no que non había democracia en Atenas. Pero despois da derrota de Esparta, pois sí que volveu a haber democracia despois da batalla de Leustra. Vale. E con isto, pois acabamos todo referido ás guerras médicas e ás guerras do Peloponeso. Ben, unha cousa que sí que podedes mirar, se vos apetece, e colguemos aí tamén é non un vídeo, sino uns textos
de Academia Play que falan do que eran os hoplitas, os soldados gregos. Os hoplitas eran os soldados das cidades gregas que non eran profesionais, sino que eran xente que tiña o seu oficio, pero que cando había que salir a defender a cidade ou a atacar aos enemigos, pois convertíanse en guerreiros. Tiñan a súa panoplia, as súas armas, que eran unha lanza, basicamente, unha espada corta, e iban protegidos co casco corintio, e levaban as grebas nas como espinilleiras, levaban unha coiraza e levaban un escudo redondo moi grande que se chamaba oplón ou aspis, de aí ven o nome de hoplitas. Vale. Podedes botarlle un vistazo se queredes, se vos apetece ler algo sobre eso, e tamén vos puxen outro vídeo que vai sobre a falanxe macedonia. A falanxe macedonia era a que formou Filipo de Macedonia, que falaremos del no próximo capítulo, pero a falanxe hoplita era algo máis simple porque as lanzas eran máis cortas que a Macedonia, pero tamén tedes nese texto da Academia Play, explica vos o que era a falanxe, que era unha organización de orden pechado na cual se organizaban os soldados gregos, estes hoplitas, para atacar ou para defenderse. E aí era moi importante manter a formación, que non houbese individualidades, que non houbese ningún valente que destacase sobre os demais, senón que todos, codo con codo, aí se defendesen eles, se defendesen ao contrario, para que os enemigos non penetrasen dentro desa formación e non fosen capaces de poder vencela. Vale, entonces, tamén se queredes buscar aí ver as imaxes das palabras hoplita, para ver como eran os hoplitas, e de falanxe griega, buscado en castelán, poñer falange griega, e aparecerán vos aí como era esa formación militar que era a falanxe. E nada máis, con isto acabamos o punto 4 e gravaremos outro vídeo co 5 para continuar. Veña, deixo vos. Ata a próxima.